Óubese ao longe a choca falangueira de Pecheche, o Tres Cornos, boiceibo, calmo, laudo, teixo, almallo, semente prodixiosa. Pace senlleiro Pecheche nos pasteiros do Seixo. Albíscase xa a testa tricorne abrochando da néboa, ali onde chaman Campo do Boi, acolado outeiro da Urce, cara a vaganta do Castro Pequeno, Chaira Largacía. Cobre Pecheche o gando montés, deitando nos rabaños a súa farta esencia. Ei, boi, ei, touro da corna jallada, ei, boi, ei, déixame a vaca preñada. O touro, pola súa potencia sexual, encarnaba o sol. En tres pés, en tres pasos, o sol circunvalaba a terra. Como o sol se representaba como un touro, pola súa potencia, na India Védica, ao touro chamábanlle o touro dos tres pasos, Tarbos Trivin Kramanos. Pero claro, por corrupción da lingua, o Trivin Kramanos se convertiu en Triceratos, Tres Cornos, entón pasou a ser, para os celtas, o touro dos tres cornos, que se representaba con tres cornos na cabeza, non? Os xatos do boi do Seixo saen nobres e gurradores, as xovencas, leiteiras e debo emparellar. Todos eles rañan co bico dos cornos as cachas da lúa. Cando dende o alto do monte berra Pecheche con grave delongado urro, os rabaños do balde teñen a mantenza, pousan o remol, erguen a vista cara a peneda e múan compasados.